Bueno, pois, bo día, moitas grazas por asistirdes a este acto de presentación virtual, un acto obrigado polas circunstancias que estamos a vivir, que esperamos que sexa o que se desenvolva da forma mellor posible para todas e todos. Moitas grazas por vir a este acto de presentación da Semente, a Árbore e a Froita, este libro que estou mostrando ahora pola pantalla, que é o froito da conversa, da demorada conversa de María Reimóndez con Ana Pontón. Estamos diante dun libro de actualidade, sin dúbida ninguna, moito máis nestes momentos preelectorais, pero tamén é certo que estamos diante dun libro de fondo, un libro vivísimo, non? Un libro que ten tamén esa vocación de permanencia, porque fala dos problemas universais de todas as galegas e os galegos, e tamén fala, como non, da respiración das persoas, por decirlo de xeito metafórico, fala das nosas vidas, e sobre todo da resposta de como é, digamos, íntimamente, pero tamén públicamente, o papel e a persoa que ocupa un liderato político como fai Ana Pontón. Sai publicado na colección Crónica, esta colección de Xerais, que é unha colección de debate e unha colección de actualidade. Sempre tivo esa doble vocación de debate e actualidade conxugada coa vocación da memoria, non? É unha colección que estivo sempre atenta á realidade que vivimos en cada momento. Hai publicados libros xa míticos como Camilo Nogueira e outras voces de Suso de Toro, por exemplo, que foi un libro moi importante no seu momento, no ano 1991, ou máis recentemente A contradición permanente, as conversas de Daniel Salgado e Martiño Noriega, ou tamén, por citar algún título traducido, A miña vida, que eran as conversas de Ramonet con Fidel Castro. Por lo tanto, é unha colección que sempre estivo atenta precisamente ao contexto social e político que vivimos, non só en Galicia, sino no mundo, pero con ollos de galegas e galegos sempre, non? Unha colección na que a memoria tamén ten moito peso, o 36, o franquismo, a represión política. Por qué? Porque xera ese país e xera ese mundo, este mundo que globaliza a economía e globaliza tamén os virus, como estamos vendo, pero, sin embargo, ralentiza a cultura e a educación, lamentablemente ralentiza e privatiza a cultura e a educación, que é algo que debe facernos reflexionar. Pertencemos a unha sociedade e editamos para conversar con esa sociedade, precisamente por eso este é un libro que ten a vocación de falar socialmente. Un libro escrito por unha escritora, redactado por unha escritora, en conversando cunha activista, cunha líder política que vai do íntimo e do persoal, da memoria familiar, pero tamén o social e político, sempre con ese fío conductor que está dentro do social e político, que é, como non, o feminismo. Así que eu non quero estenderme moito máis, si agradecerlles a María Reimóndez e a Ana Pontón o seu traballo enorme alrededor deste libro, agradecerles tamén que nos dean a oportunidade a Xerais de estar aquí no debate constante, no debate social. Así que moitísimas grazas e dou xa a palabra cunha pregunta, preguntándovos como xorde un libro como este. Pois vou empezar eu, boas tardes, moitas grazas ás persoas que nos estades escoitando, que estamos así na distancia, pero sempre, aínda nestas circunstancias, creo que os libros son capaces de crear comunidade. Grazas a Fran tamén por acompañarnos e a Xerais por darlle acollida a este libro, que, como el preguntaba, pois ten a súa orixe un pouco nun proxecto que pola miña banda se me foi proposto, non? O ano pasado, que parece que agora está todo xa moi atrás no tempo, con esa idea de achegarme dende a miña propia visión a figura e a persoa de Ana Pontón, non? Entón, digamos que o meu papel aquí foi facer de fío conductor, pero de fío conductor presente, dado que eu non creo na neutralidade, non? Creo que as persoas sempre temos que estar nos proxectos e nos procesos con todo o que somos, dunha maneira transversal.
E, polo tanto, creo que este libro é bastante persoal, non? Na súa estrutura, tamén na súa maneira de enfocar os temas. É un poquinho a idea de base, eu diría que era sacar pois o debate tanto da persoa como das ideas, desa urxencia, non? Que normalmente aparece nos medios de comunicación, ademais nun contexto onde os medios de comunicación son de moi difícil acceso para certas posturas políticas e certas posturas vitais, porque sabemos que están moi controlados, non, por certos espazos de poder. Entón, o libro, a idea, polo menos pola miña bandera, dar un espazo máis tranquilo, un espazo que nos permite entrar en máis profundidade en cousas polas quales se pasa pois rapidamente no día a día e que non hai un momento para deterse e para reflexionar non só sobre os titulares, senón sobre o que hai detrás deles, non? Cales son as ideas que sustentan as propostas, as persoas, non? O libro está dividido en 3 partes, ten unha lóxica tamén, non? Como indica o título, pois a semente, un pouco coñecer cal é a orixe do compromiso político de Ana Pontón, unha cousa que para min é fundamental, non? Que cando nos feminismos dicimos que o persoal é político, precisamente a eso nos referimos, non? A como as nosas experiencias en todos os espazos van marcando tamén, non? Os nosos compromisos coas cousas. A árbore, que sería xa pois, unha entrada máis concreta, non? Nas propostas e nas visións políticas de distintos aspectos, e despois a parte do futuro, non? A parte que nos permite a froita, digamos, esa desiderata. Comentábamos agora, e xa lle vou dar a palabra a Ana para que falela tamén dende a súa perspectiva, que claro que pasamos antes de entrar e de facer a conversa, de ampliar a conversa a todas e todos vos, de que parece que pasou moitísimo tempo, non? Estas conversas mantivémolas a finais do ano pasado, claro, foron meses moi complicados estes últimos, con moita, digamos, transformación e incerteza, pero para min é fundamental neste libro, agora visto precisamente en retrospectiva dende o momento actual, a relevancia dos temas que agora vemos que están en riba da mesa e como xa estaban aí, non? No discurso de Ana Pontón antes de, bueno, de que tivésemos esta grande disrupción, non? Que foi o que segue sendo o coronavirus, non? Todo o debate sobre os servizos públicos, sobre a visión da sociedade, non? De ter un tecido productivo, de ter, bueno, uns recursos, non? Que agora creo que se viu máis claramente que nunca o necesarios que son e o necesario que ter unha proposta política de país bastante diferente, non? Da situación na que estamos vivindo e que exacerba, non? Todo iso que xa existía de antes. Entón, eu creo que o libro segue sendo, ou mesmo para min, é máis relevante agora, non? Porque si queremos que hai cousas que non son produto do accidente, ou produto da casualidade, ou produto da acción-reacción, senón que están aí xa moi previamente pois, estas circunstancias que estamos vivindo agora. Pero, bueno, xa lle dou a palabra para que Ana conte un pouquiño tamén como foi o proceso para ela e despois, bueno, dialogamos un pouco máis sobre o libro. Bueno, pois ben, eu primeiro moi boa tarde a Fran, a María, a ela tamén agradecerlle pois, todo o entusiasmo que lle puxo a este proxecto e tamén pois agradecerlle, vamos, que eu creo que o esquema, non, no que ela traballa no libro, pois tamén aporta un punto de vista moi diferente do que son este tipo de conversas, non? E eu creo que tamén é significativo pois que haxa un enfoque que creo que pode ser tamén novedoso, non, desde o punto de vista de como se enfoca un traballo deste tipo, non? Foi tamén en certa maneira bastante laborioso para as dúas porque tiñamos unhas axendas endemoniadas, non? Primeiro María porque tanto está nunha parte do mundo como noutra e eu porque coincidiu, bueno, pois que ademais hubo pois unha efervescencia electoral, non? O ano pasado que tamén nos fixo pois ter que facer en certas ocasións moito encaixe, non? Para poder casar as nosas axendas e poder realmente ir fiando, non? O libro e facendo o traballo que creo que logo os lectores e as lectoras terán que valorar, non? Como lles gusta o resultado, pero que tiña unha intención moi clara que é a de pois, poder ter
unha conversa que non se consuma no inmediato, non? Nesta cultura na que vivimos do tweet, non? Da resposta curta, de 30 segundos que podes ter a veces nun medio de comunicación pois para poder explicar unha posición que é máis complexa e máis elaborada e que, por lo tanto, tamén é unha oportunidade de, bueno, pues de achegarse a como podemos ver agora neste momento desde o nacionalismo o que está pasando en Galiza, o que está pasando no mundo, tamén os retos colectivos que temos por diante. Chegoume así algún comentario, que non sei se aparecerá por aquí, pois que había persoas que quizás creían que iba a ser un libro máis en clave persoal, non? Quizás isto pode ser algo que sorprenda, non? E non tanto un libro pois de reflexión sobre os retos que ten neste momento o propio país, non? Ou nunha conversa na que eu creo que se fala máis do político que o persoal, creo que iso tamén é un punto de, non, un posicionamento político que a propia María colle neste libro, co que eu concordo, porque efectivamente eu penso que estamos en momentos e en tempos que van a volver a poñer o foco sobre a importancia das ideas colectivas, e iso para min tamén é, en certa maneira, o que reflexa este libro, que non é tanto unha posición individual, sino tamén a construción desde o colectivo e que é algo que define pois, o feminismo, que define o nacionalismo galego, non? E que define, eu creo que, as liñas de traballo futuras. Non? Para min, desde logo, foi unha experiencia moi grata poder conversar con María, que é unha persoa a quen admiro, non? E, bueno, temos, digamos, vidas moi diferentes, non, digamos, desde o punto de vista no activismo traballamos, pero tamén con moitos puntos de conexión, non? Eu diría persoais, porque nos criamos a poucos kilómetros de distancia, pero tamén con moitos puntos de conexión, non? Na preocupación feminista, na medioambiental, na convicción de que desde o local tamén somos capaces de cambiar o mundo e bueno, tamén lle agradezo moitísimo a dedicación e o entusiasmo que ela lle puxo ao libro desde o primeiro momento, porque, bueno, para mí foi un luxo pois, poder manter esas conversas, aínda que a veces foran a fume de carozo e nos lugares máis insospeitados. Non sei se... Sí, pois eu para retomar a palabra, sí que para min tamén foi unha experiencia moi grata, non ter a oportunidade, como aínda que fose así a correr en certos momentos, pois ter a oportunidade de explorar máis a persoa, non? Que está por debaixo do personaxe público, que sae, como dicía a propia Ana, eses minutos nos medios. Chámame a atención e quería retomar este comentario que acabas de facer de que che chegaron esas impresións, non? Eu sempre teño moita curiosidade cando sae un libro, creo que o proceso máis importante dos libros, a pesar de todo o traballo que dan previos e do que Fran tamén sabe, non? Todo o traballo primeiro de escribilos e despois de editalos, pero creo que a parte máis interesante cando chegan ao público, non? E que non sabemos moi ben por onde van ir as lecturas e que cosas vai sementar, non? O libro a partir do traballo feito. Chámame a atención isto que comentabas, non? Algunha persoa que che fixo saber, non? Que agardaban que fose un libro como máis persoal, non? E creo, claro, non podo evitar ler esta ou escoitar ese comentario coas orellas feministas, non? Claro, é curioso que cando é unha muller, non? O, digamos, a protagonista dun libro destas características, neste caso dúas mulleres, pero ti que eres a protagonista central, como que esa expectativa máis de ir polo lado persoal, cando creo que os dous aspectos están interrelacionados, que precisamente esa frase, non, que dicía antes do feminismo do persoal e político, o político tamén é persoal, entón son dúas partes indisolubles do mesmo, non? É curioso que seguramente se falásemos dos libros que mencionou antes Fran, non? Que están editados tamén en crónica de conversas deste tipo con homes, que foron todos os anteriores, non creo que a xente tivese a expectativa de que fosen falar ali pois, de cousas, digamos, da súa vida privada, porque ninguén espera, porque era Camilo Nogueira, creo, non? Un dos libros, ou calquera outro político, que se poña a falar pois, dunha maneira moi detallada, non? Da súa vida privada. Sen embargo, coas mulleres como que hai esa expectativa de que todo o relevante que temos que dicir ten que ter un componente como biográfico, non? De algún tipo, como se fósemos incapaces de, pois iso, de ter as nosas propias propostas. E para min unha parte moi interesante deste libro é precisamente todos eses aspectos nos que Ana fala, non só de como nace o seu compromiso a través das cousas do cotián e do diario,
senón tamén despois como iso se transforma e como entronca pois con todo o traballo de activismo feminista que houbo no movimento nacionalista en xeral, en épocas pretéritas e non tan pretéritas, non xa como Bloque Nacionalista Galego, que son esas historias, eu creo que no libro falamos varias veces disto, de como están ocultas moitas veces, con esas historias de resistencia e de transformación por debaixo de moitas capas de visións nosas e do país que veñen de outros lugares e ao final acaban invisibilizando pois esa Galiza viva, non, da que tamén se fala no libro, e Ana pois dá unha visión, creo que moi complexa, pero dende un punto de vista positivo do país, non? Ou seja, no país hai moitos países e unha parte moi importante son todas esas iniciativas que están aí, digamos, como soterradas e que agora tamén vemos, non? Vimos durante o confinamento, todas esas redes de soporte, non? Que están aí vivas anteriormente, todos os temas ambientais, bueno, todos os temas de feminismo e demais, que como diela nun momento da conversa, pois o que necesitan ese catalizador, non? Esa, digamos, forza política que neste momento, pois, para min, polo menos, é evidente que non existe, non? Necesitan un goberno que apoien, porque en realidade na sociedade xa existe, non? Esa semente, non? Entón, para min, digamos que son interesantes estes dous aspectos, non? Por unha banda, esa expectativa un pouco peculiar, non? De que fale ao ser unha muller sen que falar da súa vida privada, así, tipo, sálvame, non? Unha cousa así. E despois este outro aspecto de que o público tamén, non? O público, o privado e o público son o político nos seus dous aspectos, non? E como esa recuperación tamén da historia das mulleres e das feministas dentro dos movimentos nacionalistas en Galicia e como iso despois tamén necesita, non? Que o obxectivo de gobernar non é só o obxectivo de ter o poder, sino tamén de dar espazo a todo iso que xa existe, pero que polo de agora está un pouco como soterrado, para seguir coa metáfora das plantas, non? Sí, bueno, penso que é evidente que cando as mulleres ocupamos o espacio público, ben sexa no político ou noutros ámbitos, hai unhas expectativas que son diferentes. Tamén creo que a nosa participación en sí misma ten un efecto transformador, non? E que o feito, bueno, pues de que podamos ter esta reflexión, pois tamén axuda a ir abrindo espazos e tamén a abrir debates que seguro que a moitas persoas lle fan cavilar, non, a respecto de cal é o marco co que mira un libro, que neste caso, bueno, pues cando está, digamos, de unha conversa, non, na que propositadamente pois, se busca que sean dúas mulleres que conversan, non, sobre a actualidade, sobre a política, sobre o mundo, bueno, en sí mismo tamén me parece que é unha declaración de intencións moi claras de como vemos a sociedade, como a queremos construir e que a nosa posición non é neutra tampouco desde o punto de vista do propio feminismo, non? Eu son unha firme defensora de que o simple feito da participación de mulleres feministas en política, eso sí mismo provoca un cambio moi forte, non? Eu mesma teño pois vivido experiencias que eu creo que son en xeral positivas, non? Mais alá de que evidentemente o patriarcado está aí, de que cando participas nos espacios públicos con esa perspectiva, tamén eres capaz de ir cambiando algúns aspectos, non? E movendo certos marcos ou facendo, por exemplo, que o debate sobre o feminismo teña máis peso dentro das propias institucións. Eu creo que eso sempre vai axudar a que avancemos, non? E a que resituemos tamén cales son os temas que teñen que estar na propia, vamos, axenda pública, non? Creo que eso é unha cuestión clave que reflexionamos moito sobre ela e para min tamén seguro que creo que para moitas persoas pode ser un pouco revelador romper co estereotipo que en certos momentos se quiso construir sobre o propio BNG, ¿no? Como unha organización moi masculina, ¿no? Unha organización bueno, pues na que había unha presenza menor de mulleres, pero que tamén, sendo eso realidade en moitas etapas do nacionalismo, é certo pues que digamos que nese terreo hai unha labor importantísima que fixeron as compañeiras, ¿no? De transformación tamén dese espazo e con debates moi importantes tanto desde o punto de vista ideolóxico, ¿no? No que se refire a conceptualización do feminismo, como desde o punto de vista práctico, ¿no? Porque eu lembro pues, os primeiros debates sobre as cuotas moito, vamos, unha forma moi anterior, non, a que se abrira ese debate
a nivel, por exemplo, de Estado, non? O debate que se daban as propias compañeiras de como tiñan que ser os modelos de militancia, de como conseguir que houbera unha participación maior de mulleres, e eu estou convencida que non é froito da casualidade que sexamos pues, unha das primeiras, vamos, a primeira organización galega e unha das primeiras a nivel de todo o Estado, pues que no seu momento, hai 4 anos apostaron, bueno, neste caso por mí resulta un pouco así difícil falar, non? Pero apostaron porque fora que unha muller non fora a cara da organización, pero que detrás hai tamén pois, unha executiva onde hai unha maioría de mulleres, un grupo parlamentario onde temos unha maioría de mulleres, unha portavoz en Europa, quero dicir que eu creo que hai un efecto non de participación e de visibilización e de darlle peso ás mulleres dentro do BNG que é o froito dun traballo colectivo e desde logo de moitos debates que moitas compañeiras antes que nos deron na organización e que eu creo que tamén explica por que hai certas cousas que pasan anos despois, que non é unha casualidade nin un efecto da nada, sino que é o resultado de debate e dun esforzo moi importante que fixeron as compañeras dentro e que creo que tamén hai que recoñecer e poñer en valor porque nada cae do ceo e moito menos no que se refire á participación das mulleres. Sí, eu estaba tamén, mentres falabas, pensando en partes do libro que para min foron importantes, porque dende a perspectiva que falábamos antes da non neutralidade, non? E de como eu me acheguei a figura de Ana, eu intentei facelo dunha maneira que non fose dirixida xa a aquelas persoas que son militantes ou simpatizantes do bloque, que obviamente tamén interesante ler o libro, non? Pero creo que a miña idea era máis achegarme dende a perspectiva das persoas que, como a min, estamos pois, nun espazo, digamos, fora do que son as estruturas partidarias e que moitas veces resulta bastante opaco, non? Que é outra cousa que comentamos no libro, porque non hai espazo para explicalo, nunca, non? Nunca se dá un espazo cara a cidadanía para explicar pois, como funciona un partido político como bloque, por que se toman ou se adoptan certo tipo de estruturas e non outras. Entón, para min era importante a hora de afrontar o libro tamén, digamos, abrir eses espazos, non aproveitar o libro para abrir eses espazos que normalmente están aí como pechados e que eu creo que moitas veces tamén non axuda a que haxa máis diálogo non entre os partidos e a sociedade, que non haxa lugar para poder pues, explicar, non? Poder explicar pues, como se estrutura internamente un partido, que é o que fan as persoas dentro dos partidos políticos, sempre temos unha imaxe como bueno, pois do que sae na televisión e pouco máis, non? E para min era importante que este libro nos axudase tamén a comprender pois, como funciona o bloque, como internamente, como son os procesos de toma de decisións, como se escollen as persoas que representan o partido e estas cousas que rara vez ou alguén está xa dentro non? Da estrutura ou é moi difícil coñecer, non? Entón, digamos que eu tamén é outro dos aspectos que adoptei, ou na postura que adoptei a hora de enfocar o traballo, outros aspectos que para min foron de interese, non? Esa parte que tivemos de falar máis polo miúdo, que espero que tamén para as persoas que leades o libro vos resulte tamén interesante coñecer e que vos axude a, non sei, pois a comprender mellor non? Como se toman as decisións dentro do BNG, a ter unha visión pois máis fidedigna non deses procesos, que non só falamos de cuestións, digamos, pois teóricas ou persoais ou de recuperación da historia como falábamos agora, senón tamén pois, destas cuestións de como se elabora un partido, un programa político, por exemplo, non? Cosas así máis prácticas. Sí, eu case diría que este é un libro que vai un pouco contracorrente, ¿no? Porque nun momento en que se fala en que estamos vendo, ¿no? Que hai unha espectacularización da política, ¿no? Casi convertindo a política como unha especie de sálvame deluxe, de repente María pues quere retomar que é importante saber como funcionan as organizacións políticas e cales son os mecanismos que nos temos de toma de decisións. E a mí teño que recoñecer que ao principio me chamou un pouco a atención ese tipo de preguntas, porque como claro, para min o ABC, ¿no? Digo, pero si esto estás como archicontado. Y sin embargo, ela me descubría
que para unha cidadá que non vamos a decir que unha cidadá informada, unha cidadá crítica que participa no activismo, pois este tipo de cuestións se parecían importantes e o que me estaba transmitindo ademais era que non se coñece como son o proceso de toma de decisión. E eu sempre digo que o mecanismo de funcionamento dunha organización política ten moita importancia, non? A veces hai cidadáns que quizáis non lles preocupa demasiado, non? Como son os procesos de toma de decisión internos nas organizacións, a outra parte da sociedade sí, pero eu sempre digo que isto ten un valor moi importante porque o modelo organizativo co que ti decides, non? Autoorganizarte para defender un proxecto político, no fondo tamén é un reflexo de que modelo de democracia ti queres construir nun país, non? Eu sempre digo isto porque, vamos, eu no BNG, pois, somos unha organización de base asamblearia, non? Con unha capacidade de decisión da militancia nos temas máis importantes, non? E con un funcionamento moi democrático, até o punto de que hai poucos anos, hai, vamos, 3 ou 4 anos hai unha enquisa que decíamos que éramos a organización máis democrática de todo o Estado español, e para min eso sempre tivo un valor, e o valor de que si un defende que debemos de construir unha democracia participativa, que votar non é que na democracia non é votar unha vez cada 4 anos, pois eso tamén ten que ter un reflexo no funcionamento da propia organización, que estás, en certa maneira, reproducindo, non? Esquemas democráticos e tamén modelos de participación pública. E nese sentido sí que creo que hai unha, un plantexamento moi interesante que formula María, que en certa maneira vai en contracorrente, non, deste momento tan extraño que estamos vivindo na política, onde, bueno, eu creo que tamén temos que dar, ou polo menos así o penso eu, un exemplo de que as cousas se poden facer de outra maneira, non? Eu vexo estes días o espectáculo no que está convertido a política en Madrid e certamente poñense meus pelos como escarpias, non? Porque se digo, despois dunha pandemia, despois da morte de miles de persoas, ver a frivolidade coa que se pode enfrontar a política, creo que é o antítese do que neste momento a sociedade está reclamando de nós, que sí, reclama proxectos transformadores, pero tamén reclama outra forma de facer política que non este tan non na loita no barro e no que parece que todo vale sin importar realmente cal é a realidade, non? Pois eu estou moi contenta de ter ido a contracorrente, espero que tamén as lectoras e os lectores do libro pois teñan esa sensación un pouquiño. Para min creo que o libro tamén ten unha función vital, que é ser ferramenta, non? Seguindo con esta metáfora así de forestal e agrícola, non? Tamén ferramenta para ir sachando, non? E para ir facendo camiño. Comentaba ao principio que unha das cousas que máis me agradaron, porque estes libros ás veces teñen unha percepción un pouco como efémera, non? Pues, dun momento concreto, pero como dicía, unha das cousas que máis agora en retrospectiva me agradaron deste traballo foi ver que a pesar deste gran cataclismo, non? Que tivemos co tema do coronavirus e como isto transformou as certezas, non? Que moitas persoas tiñan na sociedade, o volver ler o libro, hai moitas cousas que son relevantes agora, moito máis aínda que cando foi escrito, pero que xa estaban aí, non? Entón, bueno, esta idea de que non hai, como dicía antes, as propostas que se fan agora non son produto dun oportunismo ou dunha reacción, non, ante unha situación concreta, senón que o libro nos axuda a ver que había aí unha base. Entón, non sei, Ana, se queres contar un pouquiño, pois, de que maneira vestía agora en retrospectiva, non? Na conversa que tivemos ata agora, con todos estes cambios tan bruscos, con todas estas, bueno, pues esta disrupción tan grande que houbo, que cousas para ti che parece que permanecen, non? Ou que se poden aínda, digamos, enfatizar máis do que falamos naquel final de 2019 tan distinto, non? A como estamos agora, e que camiño nos abre, non? Tamén esta, bueno, pues esta disrupción que ten moi obvios, non? Aspectos negativos, pero que ata que punto vamos ser capaces, non? De transformala noutra cousa, ou que expectativas podemos ter de transformala noutra cousa. Sí, eu diría que hai unha, bueno, por lo menos unha reflexión que eu tirei de estos meses, non, de confinamento, do que
pasou na sociedade, non só do que pasou desde un punto de vista sanitario, sino tamén do panorama social que se nos abre, e é que cando vemos as respostas que se necesitan neste mundo post-COVID, o que vemos é que o neoliberalismo non ten ningunha solución de futuro para poder enfrentar os retos que temos neste momento, e esa é unha parte, non, das críticas ou das reflexións que se facían nese libro, e sobre todo a consideración de que hai aspectos que nós temos que blindar como sociedade se realmente queremos camiñar cara a un mundo, no que haxa igualdade, solidaridade, no que haxa unha redistribución de rentas. Entón, nos hai, non, creo lembrar no que falábamos en algún momento de cales serían as cousas máis importantes que habría que facer neste momento no país, e dame a sensación de que tería que volver a relelo agora con detalle todo, pero que o 100% do que está aí agora é máis urxente que cando falábamos naquel momento, non? Desde todo o que ten que ver coa blindaxe dos servizos públicos, de rescatar a sanidade pública das privatizacións, de fortalecer a innovación no país, non, o coñecemento como base dunha sociedade na que, vamos, nos permita poder enfrentar o futuro con garantías. Hoxe faise máis patente casi que antes, non, que temos que apostar por un mundo. Vou esperar que pase aquí un tractor, porque estou na casa e este ruido de fondo creo que impide oír. Bueno, pues, como decía, tamén creo que nos está máis claro que nunca que hai que apostar por unha economía verde, non, por cuidar a biodiversidade, o planeta. Son algunhas das cuestións que estábamos enumerando, non, cando vamos, estuvemos en esta conversa que, se non recordo mal, pois acabamos aí sobre o mes de decembro, non? E hoxe, pois, en pleno mes de maio, despois de vivir unha pandemia e unha situación que en certos momentos nos podía parecer unha distopía, pois creo que o resultado que nos deixa esta crise do COVID-19 é que esas medidas son máis necesarias que nunca, non? E que temos que tomar decisións relevantes sobre o noso futuro e cara onde queremos reorientar o país. E, bueno, eu, desde logo, reafírmome en que unha parte do que necesita hoxe Galiza, pois, se era urxente antes, agora é que se fai imprescindible. Pois eu penso que case podemos ir rematando, non? Se vos parece, pero a min que sempre, bueno, Fran xa o sabe, que sempre me gusta máis que falar dos libros, que os libros falen, pois case que me gustaba ler aquí ao final de todo para que non pensedes que estamos agora inventando cousas. Pois ao final do libro, isto como non é unha novela, non hai isto de spoilers, de revelar así cousas que non se debe. Ao final do libro, na parte da froita, eu preguntaba a Ana pois, que si mañá fose elixida presidenta da Xunta de Galiza, non? Que, bueno, pois agora temos unhas eleccións, entón hai que polo menos ter aí esa visión clara, non? Pois eu xa lle preguntaba daquelas que faría, non? Que medidas adoptaría. Entón, se vos parece, vou ler este parágrafo para que vexamos este resumo, non, de cousas, tendo en mente que isto, como dicía Ana, foi unha conversa que tivemos pois, a finais de 2019. Non? E isto que vou roubar a Ana a voz, agora aquí lendo a súa contestación. E Ana dicía isto. Hai moitas medidas que me parecen importantes e urxentes para recuperar Galiza. En todo caso, teño claro que entre as primeiras medidas estaría a derrogación do decreto da vergoña que pon a trancos o uso do galego no ensino, un pacto pola ciencia e innovación, co obxectivo de situar Galiza como un referente neste ámbito, eliminaría as axudas aos centros do Opus Dei que segregan por sexo, priorizaría como cambiar o modelo forestal, formulando unha moratoria na plantación de eucaliptos mentres non se aprobase un novo plan forestal, apostaría por incrementar os fondos destinados a loitar contra a violencia machista, poñería en marcha un plan retorna para darlle oportunidade de volver á xente que tivo que marchar, reclamaría que o Estado pagase a débeda en materia de dependencia, un tema que acabamos de ver do que hai moito que falar, poñería en marcha un plan de mellora da atención primaria, outro máis, e apostaría por activar medidas contra a emerxencia climática. Entón, bueno, como vedes, estas son as medidas da futura presidenta que xa están recollidas aquí neste libro, non? Entón, bueno, anímovos a que coñezades que é o que fundamenta, non, todas esas propostas, a que vos acheguedes bueno, pues desta maneira un pouco, como xa se dixo, persoal, non, pola miña banda, que vos acheguedes a figura de Ana Pontón a través do libro que xa está agora, pues, aí tamén
sementando, esperemos. Eu xa pola miña banda deixo a Ana e a Fran para que vos dirixan a palabra e agradezo inmensamente que estivesedes con nos hoxe, lógicamente a Fran e a Ana polo tempo, porque foron unhas conversas realmente tamén para min moi gratificantes, e ter a oportunidade de coñecer foi un privilexio, non? O de ter a oportunidade de pasar ese tempo, máis, na que parece que foi un pouco a correr, tamén foi un tempo pausado, non? De profundizar e de falar con total liberdade, que é outra cosa que non comentei, non? Que foi totalmente libre para preguntar o que me pareceu, fose máis ou menos conveniente, entón foi digamos, un espazo para min moi productivo de coñecer e de explorar, non? Entón, espero que para vos tamén a lectura sexa igualmente agradable e nutritiva. Ben, pois eu, bueno, primeiro agradecervos a todos e todas as que estiveste seguindo esta conversa, que esperemos que agora, unha vez que pase tamén este momento un pouco máis, iba a decir caótico, non é a palabra, un pouco máis frenético tamén para min, pois que pase un pouco esta situación, non, de excepcionalidade, pois que podamos falar sobre este libro en persoa e poder tamén ver, bueno, pois a María e a Fran, que sería moito, para mí, por lo menos, moito máis grato poder facer a presentación en persoa, aínda que as novas tecnoloxías tamén nos favorecen que seguramente moita xente pois poida seguir esta conversa e que de outra maneira non o podería facer, pero bueno, eu son das nostálxicas de que podamos vernos, sentirnos e mirarnos e falarnos directamente, que me parece que é algo que ningunha nova realidade nos pode roubar. En todo caso, para mí foi un luxo poder falar con María, que ela quixera pois, ser parte deste proxecto, que o que pretende pois, é ter unha vía máis para poder coñecer pois, cales son as ideas e os proxectos e digamos, a maneira de ver do mundo, no, que temos neste momento. Para min foi un luxo, ademais, pois, porque María é unha persoa que coñezo desde moito tempo, pola súa narrativa, tamén polas súas iniciativas sociais, non, donde, bueno, pues creo que nos dá exemplos moi poderosos do que se pode facer desde o activismo feminista, non, desde implicadas no desenvolvemento até a SEGA, que son dos proxectos que sitúan no centro, non, a necesidade que temos de recoñecernos entre todos e todas como iguais e de traballar desde a solidaridade no ámbito internacional e tamén dentro do propio país, visibilizando e valorizando todas as aportacións das mulleres. E pensaba eu que casualidade, non, da vida, que fago a presentación deste libro precisamente desde a semente, non, que é o lugar no que nacín, por casualidades tamén debaixo dunha árbore que non estaba pensado, pero cando estaba vendo o libro digo, bueno, ahora só falta que a froita, que isto é unha pereira, me irrumpa agora aquí mentres estou na conversa, xa sería todo moi metafórico. En todas as maneiras, perdón a brincadeira, bueno, animarvos a, bueno, pues a que si vos apetece, pues que vos acheguedes as páxinas deste libro que escribimos desde unha conversa, ¿no? Que está feito pues, co corazón aberto e tamén coa vontade de achegar unha pequena pinga de como vemos o país, de como podemos transformar, de como podemos cambialo. E xa por último tamén darlle as gracias a Xerais por a súa xenerosidade co proxecto, por acollelo desde un primeiro momento con tanto afecto e o dito, bueno, pois que espero que vos guste, que o disfrutedes e os libros tamén son para, bueno, para compartir e para que teñamos un feedback nos tamén de que vos parece. Fran. Pois, moitísimas grazas. Eu despídome coa portada do libro, mostrando a portada do libro. Creo que Ana o deixou moi claro, un libro feito co corazón aberto e desde esa vocación transformadora que ten toda a conversa entre Ana e María, unha vocación transformadora para repensar o país. Así que moitísimas grazas, grazas a todas as persoas que estiveste seguindo esta conversa, grazas a Ana e a María polo seu traballo, pola súa aportación, o Benega por confiar en nós para poñer este libro nas librerías, aínda que tivemos que poñelo, digamos, dunha forma un pouco irregular por a causa da pandemia, pero moitísimas grazas e seguro que neste libro atopades todo eso que se falou hoxe aquí e moitísimo máis. Moitas grazas e vémonos noutra ocasión.